Benvidos a unha nova edición de Compostela en Llamas. Como cada semana imos a visitar algúns dos bares e restaurantes máis interesantes da nosa cidade. Hoxe comezaremos a nosa ruta na Porta do Camiño para almorzar nunha cafetería ben coñecida polos estudantes do Mestre Mateo e os veciños do barrio de San Pedro. Trátase do Ambitus Veter. Hoxe amosareivos unha boa opción para almorzar na Porta do Camiño. Imos a coñecer o Ambitus Veter. O Ambitus está situado moi preto da Escola de Arte e Superior de Deseño Mestre Mateo. Esto fai que nas súas mesas sexa moi fácil atopar xente nova que decidiu facer deste o seu lugar para os momentos de asueto. Por que escolledes vir ao Ambitus Veter? A verdad non sei, levamos xa 2 anos aquí, reunímonos a verdad casi todos os alumnos de moda e penso que é polo trato. Como ha dicho mi compañero, nos trata muy bien, entonces seguiremos viniendo. La verdad que siempre está lleno, porque venimos casi todos los de la escuela siempre entonces, no sé, hay muy buen ambiente, estamos todos dentro. Estupendo. Estamos encantados. Sí. Ya nos conocen. Somos todos, están las tres mesas llenas de gente de Mestre Mateo. Pero no Ambitus non só hai estudantes. O feito de pertencer ao histórico barrio de San Pedro fai que esta cafetería conte cunha clientela variada en estilo e idade. O Ambitus un lugar cheo de artistas, non só hai aspirantes a profesionais, estudiantes que se están formando, sino tamén mestres. Aquí temos o exemplo. Por que escolles ti vir aquí ao Ambitus? Es el trato, la gente es muy agradable, la calidad del producto está bien, después calidad-precio está bien, o sea, te dan el pinchito, te dan el café y bueno, pues hay un espacio como cobijo para los fumadores. Está muy cerquita del trabajo y llevamos muchos años eso, ya reuniéndonos aquí varias compañeras. Me gusta este bar realmente porque es un bar muy familiar, muy acogedor, sirven muy rápido y tienen una actitud muy cercana al público y me gusta. Bueno, nun pequeno paseo polo Ambitus puidemos ver que aquí hai clientes de todas as edades. Sí, a verdade é que, bueno, temos clientes, bueno, traballamos moito con xente xoven que veñen bueno, dos colexios, profesores tamén, e logo pois con xente de aquí da residencia da Porta do Camiño. Moito histórico do barrio tamén. Sí, bueno, tamén de aquí da zona da Rúa de San Pedro, pois tamén algunha clientela, sobre todo pois á hora dos partidos, pois algunha pandilla. Aquí a caza dos máis futboleros do lugar atopamos a Benedicto Otero, madridista. Sí. Estives aquí ao Ambitus Veter a ver os partidos. Pois sí, moitas veces, sí. Cuéntame, por qué? Ah, por qué? Porque me gusta o ambiente é un local pois agradable. En veces aquí sempre hai xente e pasámoslo ben aquí, non? Eu case tomo café todos os días tamén. Ademais da súa ubicación, está claro que se o Ambitus conseguiu fidelizar a todos estos clientes é polos produtos que ofrecen e a boa relación calidade-prezo. Que é o que máis sale da vosa casa? Pois os platos combinados polo tema de estudiantes e as hamburguesas mogollón, porque teñen un bo precio, a verdade que son bastante completiños. Non sei se no Ambitus é moi importante o tema das tapas. Sí, é o máis importante, porque temos un volumen de xente que está traballando, teñen pouco tempo para salir a comer, entonces se toman unha caña, un viño ou o que queiran e lle pos un par de tapiñas, é suficiente para pasar o día. Se cena muy bien, muy barato, que es muy importante, y está muy rico todo. Gústame o pincho que dan e o café moito. Eu suelo pedir un croissant e un café ou un colacao. E tamén o zumo natural de laranxa está bo. Outro tipo de cousa da carta da que ti sexas especialmente fanática. Solemos pedir a veces con el desayuno que viene el café con croissant a la plancha, o a veces sándwich o sándwich mixto con huevo, a veces sí que hay gente del grupo que toma zumo. Solemos pedir bastante variedad. Outra curiosidade sobre este lugar é o servizo de take away, polo que os clientes que van con máis présa poden levar as comidas consigo. Sí, a verdade é que, bueno, con estudiantes sobre todo, polo feito de, bueno, pois si teñen. Pouco tempo para o tema da comida, non? Porque teñen outra vez clase e demais. Pois sí, en ese sentido traballamos ben pois tanto comidas, de platos combinados, racións e tamén moito café, café para levar, sí. Eu hoxe marcho do Ambitus coa ración e o café no petate. Cada ano o fenómeno Movember é responsable do crecemento de bigotes por todo o planeta. Esta iniciativa busca concienciar sobre a saúde do home, especialmente no tocante á prevención do cancro de próstata. Na zona da Praza Rosa visitaremos a Cavita, un establecemento que ademais de comulgar coa filosofía Movember, é un dos máis impresionantes do ensanche de Santiago. Por fin vou a presentarvos un local que naceu con vocación de revolucionar a escena hostaleira do ensanche de Santiago. Trátase da Cavita. En apenas 4 anos, a Cavita converteuse nun imán capaz de atraer a xentes que ata o de agora non incluían a zona nova nas súas rutas de cañas, viños e tapas. A explicación deste magnetismo ten moito que ver co carácter urbán e cosmopolita dun inspirado empresario chamado Pablo López Villanueva. Para comprender a filosofía cavita, hai que ter moi en conta a distribución impecable dos espazos. Na súa versatilidade radica un dos elementos diferenciadores máis característicos deste restaurante. El diseño corresponde a uno de mis socios, que es mi hermano y que es arquitecto, y bueno, pues se ha fijado y esmerado mucho, pues en, digamos que, marcar y hacer encuadrar el diseño del local con lo que vendíamos, ¿no? Y así pues la distribución del local, que es de mesas, tiene una zona de mesas altas en la que se comparte la gente de mesa, pues de manera informal, y bueno, pues, digamos que encaja todo. En cuanto tú vienes y te sientas y participas, pues te das cuenta de lo que es el concepto de local. Hai xente que quere ter unha mesa para dous e non hai problema, unha mesa íntima, e hai xente pois que vén noutro plan. Nos adaptámonos ao que queira a persona, sin problema. Hay alguna gente que le cuesta, lo nuevo pues le asusta y si estaremos cómodos y con quién voy a estar sentado, pero la mayoría de las veces una vez que pruebas, pues te gusta, incluso a veces que los clientes entablan conversación. Esto al final es una ciudad pequeña y muchas veces que te toca sentarte con alguien que conoces y pues al final pues terminas tomando una copa con él, o sea que muy bien, la verdad que está la gente contenta. Bueno, pues es un estilo un poco moderno, pero bien, no hay ningún problema. Outro bo exemplo do agarimo estético co que está deseñado este lugar é a súa cociña. Desta estancia, aberta e visualmente accesible para os clientes, saen pratos tan espectaculares como as mini tixolas de bacallao. El bacalao está confitado con cebolla a baja temperatura. Ahora sería como un revuelto, pero no queremos que cuaje el huevo de todo. Vamos echando poco a poco y vamos moviendo. El huevo lleva un poco de patata paja, que la freímos en la freidora y la tenemos ya frita. Vamos dejando que coja calor, jugando con el fuego, ¿vale? Y le echamos un poco de ajo y perejil que tenemos en el biberón. Y sal, ya ves que no le he hecho casi porque el bacalao en sí ya es salado. Vale, vamos a apagar el fuego ya. Y ya. variada, que tiene mucho tanto de aquí de Galicia como del resto de España, incorpora algunas novedades. He visto que la carta tiene algún plato oriental, que me gustaría probar algún día, que me gusta mucho esa cocina y que me parece que está muy bien, está muy bien. A mí me gusta mucho comer las tostas y bueno, tiene los fingers, tiene muchos platos ricos, la verdad, sí. No podría decirte uno en concreto, pero muy bien, la verdad, en general todo. A mí me gusta la comida, me gusta el ambiente, siempre tienen platos distintos, quesadillas, las fingers de pollo, cualquiera de las tostas, los postres, el brownie de chocolate. Algún de vos estará a preguntarse por que na Cavita hai tantos bigotes. A explicación é a enorme implicación que neste establecemento teñen co famoso fenómeno Movember. Movember es una iniciativa que surgió, pues, hace ya bastantes años, para luchar o digamos, intentar que haya, pues, menos casos de cáncer en los hombres particularmente. Yo me he unido a este proyecto hace ya 3 años y cada año intento, pues, hacer alguna cosa para recaudar algo de fondos. Además, es algo que, pues, es muy divertido porque los clientes te preguntan y bueno, causa bastante impacto en el público y bueno, es algo divertido. Por cada hamburguesa o mojito que se consuma aquí, pues, la Cavita dona 1 euro a esta organización. Bueno, o encargado da Cavita non podía deixar de levar agora no mes de novembro un bo bigote na súa cara, non? Un bigote, aí estamos con Movember apoiando a causa solidaria. Parte un cambio de look que é sempre divertido. Eu pedín no que é un mojito, que sei que leva unha donación dun euro para a causa, entonces, bueno, sempre está ben disfrutar dun mojito da Cavita, que son moi bos, e ao mesmo tempo apoiar a causa. Se me permitides unha recomendación, direivos que aquí preparan o que sen lugar a dúbidas é un dos mellores gin tónics da cidade. Por delicias como esta, a Cavita converteuse nunha opción ideal para enlazar a cena coas primeiras copas da noite. Cuando por la noche bajan las luces y tienes la opción de tomar algo tranquilamente. Cenamos aquí y después nos tomamos aquí la primera copa y luego ya seguimos la noche en Santiago. Tomar un viño, cear, e aparte podeste quedar hasta 1 da mañá ou 1 e pico e tomar a copa, un mojito, unha copa, unhos bos gin tonics. Pa tomar así a primeira copa, gústame. Xa o sabedes, se sodes amantes do bo gusto e buscades gozar dunha cea inesquecible na zona nova de Compostela, a Cavita é a vosa mellor opción. Chega o momento máis nocturno do programa para visitar un deses locales coñecido de sobra por todos vós. Tócalle o turno ao Retablo. Hoxe regresamos a un dos pubs mellor posicionados do casco histórico. Aínda que neste lugar atoparedes xente de diferentes idades segundo o día que o visitedes, os que nunca fallan cando se trata do Retablo son os universitarios. Unha cousa que sempre me chamou a atención cando veño por aquí é o propio local. No Retablo contan nada menos que con catro barras ben diferenciadas e repartidas en dúas prantas. Cada barra de bar ten a súa propia zona de discoteca, pois se hai algo que marca o ritmo das noites do Retablo é a música bailable. Que tipo de música ponéis aquí? Aquí sobre todo electro latino y música dance. O éxito deste momento. Como se define o tipo de cancións que se pon aquí? O fundamental bailar. Perreo, pachangueo. Latino muy variado. Pachangueo, pachangueo. Ahora más bien un poco de pachangueo. La música de Retablo está re buena, ¿sí o no, linda? Sí, es verdad. Te lo dice todo el mundo, la música está re buena. Loco, ¿está buena la música de Retablo? Está cojonuda, dice. ¿Está buena, sí o no? Sí. Podédesnos amosar así entre todos cómo se baila este tipo de música? Así en plan espontáneo. Cambia esa cara de seria, esa cara de intelectual, de enciclopedia. Bailar, bailar, bailar é importante. Aínda que moitos clientes do Retablo confesámonos esencialmente cervexeiros, aquí contan cun servizo de coctelería exquisito, algo moi valorado polos incondicionais do lugar. No esforzo constante por agradar aos seus clientes, este outono o equipo de dirección do retablo está a organizar as Festas da Neve. Imos a descubrir o que son. Estamos promocionando viaxes á neve, que sortea Retablo coas consumicións. Con cada copa reparten una participación para el sorteo. Nosotros aquí cogemos los datos para enviar la información por correo electrónico. Esto é solo esta noite ou é o que van a facer durante moitas semanas aquí no retablo? Levamos, son 4 días. A próxima é o 12 de decembro e o 16 de xaneiro. E a viaxe a Andorra tamén se vai sortear para dúas persoas o último día, o 16 de xaneiro. Parece que aquí están facendo como sorteos tamén de viaxes á neve, non sei se ti sabes algo de esto. Sí, de hecho un veterano mío se llevó el viaje a Andorra por una semana. En serio? Súper contento, sí. Ah, me tocaron dos. ¿En serio? Te lo juro, lo juro. Me tocaron Aquí dos. tenemos a la primera ganadora. La ganadora, dos. Cuéntame, ¿dos viajes a la nieve te has llevado? No, me tocó uno y unas gafas de ventisca. ¿Qué te tocó? Un viaje para dos personas, 2 noches en Manzaneda. Ho ricevuto un biglietto per aver acquistato una birra e inaspettatamente, e sottolineo inaspettatamente, sono stato pescato, il mio numero è stato pescato e ho vinto un soggiorno per 4 persone di 2 notti. Xa o sabedes, se este inverno estades pensando en facer unha escapada á neve, vinde antes a tomar algo ao retablo, non sexa que levedes as vacacións de balde. Ata aquí o noso percorrido por algúns dos bares máis interesantes da nosa cidade, pero agora, como queremos que esteades enterados dos mellores eventos para os próximos días, preparamos para vos a nosa axenda cultural. Hola, un saludo a todos. Mi nombre es Curro Marco, soy el cantante de Velcro y aprovecho para anunciaros que el próximo jueves 28 de noviembre estaremos tocando a partir de las 10 de la noche en el Fraggle Rock. Para los que no nos conocéis y para los que sois repetidores, ya sabéis, allí tenemos una cita. Como cada semana remataremos o noso programa coa sección Quintana, na que hoxe poderemos disfrutar dun videoclip da banda Anfibia, que estarán o próximo mércores 27 na Sala Capitol. Esta é a nosa forma de despedirnos, pero mentres tanto e ata que volvamos a próxima semana, recordade que podedes seguir os nosos contidos a través de Facebook. Tienes tanto que hacer, ¿dónde está tu ambición? Ponte en pie, levántate, es hora de dar el resto. Hazte con el poder, controla la situación. Céntrate, escúchate, enséñame lo que hay dentro. ¿Qué más quieres saber? Si ya te han dado la lección.